Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe queremos empezar o programa falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. Áseche moi ben. Pena que non tiveras ti un. María, que tes na barriga? A película O Corno, de Jaione Camborda, leva xa máis de 50.000 espectadores en cines. É o terceiro filme rodado en galego con máis espectadores nas salas comerciais na historia. Unha cifra que confirma o bo momento que está a vivir o audiovisual galego. Necesito que me axudes. Se non me axudas, pago soa. Sei o teu nome e a policía está de camiño da illa. Tens que marchar, María. Marchar a onde? Pois non sei. Pero longe. Ten que pasar para Portugal. A película El sueño de la sultana, de Isabel Erguera, que se estreou con éxito no Festival de San Sebastián e abriu o Festival de Cine de Ourense, traspasou fronteiras e proxectouse no Festival de Cine de Tokio, en Xapón. Coproducida por Ábano Producións de Chelo Loureiro, El sueño de la sultana está inspirada no conto de ciencia ficción feminista escrito pola pensadora, educadora, activista social Royeka Hussein. Chegará ás salas de cine o 17 de novembro. Están abertas ata o 30 de novembro as inscricións do proxectos para o Conecta Lab. O Conecta Lab é un laboratorio para creadoras e creadores audiovisuais que acompaña o proceso de creación, escritura e desenvolvemento de longametraxes e series, tanto de ficción como de documental. Os proxectos seleccionados recibirán asesorías de guión e dirección por parte de recoñecidas e recoñecidos profesionais. O proceso culmina cunha residencia artística de 10 días que ten a súa sede principal na illa de San Simón, en Pontevedra. O laboratorio está organizado por CREA, a Asociación Galega de Profesionais da Dirección e Realización, e conta co apoio da Deputación de Pontevedra, o financiamento do Instituto da Cinematografía e das Artes Audiovisuais e da Unión Europea, o patrocinio da Xunta e da Asociación Dama. Podedes consultar as bases na páxina web de CREA. Ata o 12 de novembro estará aberta ao público a exposición Series no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Viaxes, cidades, arte e nomes propios do cinema compoñen a crónica fotográfica de Chema Prado, o director da Filmoteca Española durante 27 anos. O guionista e produtor Pepe Coira foi recoñecido a semana pasada nos premios da Crítica de Galicia 2023 pola súa actividade incansable e comprometida coa creación audiovisual en Galicia. Parabéns desde Cinefilia. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter connosco a Manuel Prieto Comesaña, coñecido máis como Manuel Manquiña, grandísimo actor. Benvido. Hola, que tal? Moitísimas gracias.
Como decías, o teu nombre artístico é Manuel Manquiña. Como naceu ese... Pois mira, foi porque precisamente cando deixei a cidade de Vigo, cando fixen o primeiro proxecto teatral, que era Troula, que foi a primeira compañía profesional de teatro en Galicia, eu viña de estar en Madrid, decidimos formar unha compañía teatral profesional en Galicia. Cando había que asinar a presentación dos estatutos ao goberno civil, eu creo que era daquela hasta palo che do ano 1976, cando chegou o momento de asinar, alguén me dixo, asina aquí. E eu dixen, como asino? Que poño Manuel Prieto? Eso vai me lembrar toda unha vida anterior, non? A vida da escola, do colegio, as notas, todas estas cousas. Non me gusta nada. Teño que crear un nome artístico. E como xa estaba fora de Vigo, dixen, teño que poñer algo que cando soe me traia boas lembranzas de Vigo. Entón, ali había unha praia, hai unha praia que existe gracias á loita dos veciños, por certo, que conseguiron que seguise sendo non absorbida pola industria, que se chama Praia da Manquiña, onde pasei moitos momentos de gozo, de felicidade. É unha cala pequena, preciosa, de augas verdes, que todavía existe, como digo, grazas á loita dos veciños. E entón puxeme ese nome, que está ao pé do Monte da Guía, Manuel Manquiña. E cada vez que alguén me chamaba Manquiña, efectivamente, me veñen lembranzas positivas. É simplemente un recordo agradable. E a verdade é que ti tes unha longa traxectoria, participaches en máis de 30 películas, series de televisión, fixeches moito teatro, tamén videoclips, curtametraxes... Teatro non fixen tanto como efectivamente televisión e cine. Cine creo que xa son máis, no momento que falamos, de 30. Ás veces falanme de algunhas que, de feito, outro día pasoume cun chico que estuvo nunha película e ti estiveches en tal película? Eu lle dixen, non. El me dixo, sí, o operador de cámara era eu, lembrome perfectamente. Eu lle dixen, pois non me lembro de nada, dame datos. E ele me contaba cousas e anécdotas e eu xuroche que hoxe o momento en que sigo sin lembrarme desa película. O meu representante leva o listado dos títulos e ás veces mo manda porque yo piden ou teño que reenviálos e hai moitas das que non me lembro nada. Nada. Pero sí que una seguramente que lembrarán os espectadores de Cinefilia, a última película onde fostes de protagonista, Home o Can, de Ángel de la Cruz, que se rodou ademais aquí en Ourense, e que acaba de estrearse hai pouco en salas de cine. Entón, fálanos un pouco da construción do teu personaxe nesta película. Foi unha cuestión delicada porque, como xa vedes, o personaxe ten unhas certas carencias físicas e psíquicas, entón na sociedade actual tratar con profundidade un tema pode ferir sensibilidades e entón, de feito, estas persoas que padecen algúns síndromes non queren que sexan tratados como pacientes de enfermedades raras, xa esa denominación está mal e esta foi unha película que no momento de construir o personaxe tiña ese tipo de dificultades. Como construyo un personaxe con carencias pero con dignidade? Pois o primeiro que fixen foi quitarlle texto, porque cando leía o guión ese personaxe tiña para min contradicións. Por unha parte tiña razoamentos demasiado intelectuais e por outra parte ás veces mostraba unhas carencias demasiado profundas e a min non me casaban para as dúas cosas. Entón tratei de buscarlle unha linguaxe simple, sinxela, casi de monosílabos e contradictorios. O mismo que pode dicir que si nun momento a mesma expresión, segundos despois pode dicir que non. Por que? Pois non o sabemos, polo mecanismo mental que vai pola súa cabeza non sabemos exactamente cal é, pero é así. E despois busqueulle unhas características físicas, un andar desincronizado, por exemplo, no momento de subir unhas escaleiras, pois en lugar de ir subindo aos trancos 1, 2, 3, pois o mellor repite 1, 2, 3, 3. Busquei unha serie de cousas que creo que serían facilmente recoñecibles polo espectador para identificar a personalidade do individuo.
despois, pero o principal foi eso, a clave foi quitarlle texto. Tamén hubo improvisacións durante a rodaxe, eu sei que esa escena da citación a Dolce Vita, no baño, na fontana de Trevi, nas burgas, en este caso, foi... Aí foi o típico truco de actor bello que di, a ver, a min hai dúas cousas que me molestan moitísimo, mollarme en cine, mollarme vestido, que isto fan moitos americanos, que sempre que estás vendo unha película sempre busca unha pelexa en auga, de noite, digo, que ganas de complicar a vida ao actor, pero depois queda moi ben, efectivamente. Entón Ángel quería meter esa escena tipo a Dolce Vita, pero a min parecía máis ridícula, se eu non podo estar deitado nas burgas, salpicando a Pauliña porque vai ter unhas connotacións eróticas ou algo así que eu non quero que teña e que non vou ser capaz de facer con naturalidade. Entón pareceume sobradamente, o sea, pareceume dabondo resolvela como resolvimos. Camiñar coa auga pola media perna, notar que está quente, sentarte ali, invitala a sentala e xogar así. Mira, está quente, é un sitio agradable, pero non veía preciso deitarse completamente porque para evitar precisamente ese tipo de connotacións posiblemente sexuais, non? Que se desprende na Dolce Vita, pero que aquí non tiña ningún sentido, porque a relación entre os dous personaxes non é confusa, é claramente paterno-filial. Ela seguramente atopa nesa aventura o pai que ten carencias e eu a filla que ando buscando. É unha combinación maravillosa, unha persoa que está acostumbrada a desenvolverse no medio urbano que me axuda a min que teño ese tipo de carencia, pero creo que había que fuxir dese tipo de outro tipo de connotación. Sí, a verdade é que resolveuse moi ben a escena. Eu creo que sí. E con respecto a películas que traballaches en pasado, quería preguntarche que recordos tes de alguna en especial, porque ti traballaches con Xavier Villaverde en algunhas películas pioneiras do cine galego. Continental. Como Xavier Villaverde xa fixera unha curtametraxe que se chamaba Tacón, que era sobre un poema de Borges. Bueno, sempre na cidade da Coruña facíamos moito. Había varios grupos que tiñan Super 8, cámaras de Super 8, cámaras de 16, e sempre xogábamos xa a facer cine. Era moi complicado, porque por unha parte non tiñas material, pero por outra parte eras ambicioso, querías ter interiores iluminados. Vamos poñer a luz aquí era un foco, ou dous, como temos aquí. Como plato de cinefilia. Con un plato de aquí, que tiñamos un técnico que chamaba Perito, chamámoslle Perito, que podía botar unha hora para preparar unha escena como se tuvera que mover 50.000 vatios, e tiñamos verdadeiramente moi pouco material. Pero depois, cando Xavier estreou a súa primeira película, rodou a súa primeira película, Continental, efectivamente, tirou mando un reparto de garantías adicional, Feodor Arquiné, Eusebio Poncela, Cristina Marcos, e tirou tamén de todos os actores galegos que nun momento dado ou lle tiñamos axudado ou estábamos xa na estea, ben por la televisión ou ben polo teatro. Tirou un gran reparto, me refiro ao número de reparto galego, e eles estaba eu, sí. E como ves a evolución? O meu primeiro personaxe, de feito en cine, era Pistolero 2, pero con frase, con frase. E quería preguntarte así como ves a evolución do audiovisual galego, porque fixe un salto impresionante con respecto a esos comienzos, ¿no? Hasta agora que chegamos a gañar unha concha de ouro con Jaione Camborda, con Ocorno, hai pouco. Sí, non, antes hai cantidad de actores premiados individualmente, recoñecemento, non, a ver, os equipos técnicos son moi recoñecidos. Sí, aí o cambio produxo a televisión e o marco económico. Sen cartos é imposible facer nada, podes facer cousas entrecomilladas dignas, que é unha forma de decir non temos un can, pero bueno, sigue sendo un pouco así, pero depois hai produtoras que producen como Vacafilmos ou outras que producen, ou produtoras galegas pero establecidas en Madrid, que producen xa en condicións de competir con calquera
con calquera outro produto, digamos, o topicazo de americano, ou centro, ou europeo, ou de onde sexa, porque todos vamos aprendendo de todos. Despois está o mundo das plataformas, que por unha parte amplía, pero por outra parte limita, porque o modo de traballo limita, creo eu, a creatividade do creador, do artista, porque produtos son para a televisión, e bueno, estamos vivindo un tempo raro, non? Por outra parte está os tempos que socialmente estamos vivindo, de control, de censura, de autocensura, de políticamente correcto. Entón, creo que tampouco estamos no Edén, no paraíso. Se avanzou nunhas cousas, se retrocede noutras. E un papel que fixeches en tempos recentes tamén, que recordo con moita grafia e agarrimo este personaxe no Tirabeque de Darío Autrán, no? Que fai un monólogo aí. Unha cousa, non me lembro como se chamaba. Sí, que, bueno, eu a Darío Autrán o coñezo dende hai anos, porque traballamos xuntos como guionista meu nun programa de televisión, e ten un universo moi particular. Sí, sí. Para mí moi aproveitable. É un pouco ese cine sen límites, sen rede, que digo eu, non? Punk, que a min me resulta atractivo. Ten un risco, claro, é un produto que moitas veces te tiras así a peito descuberto, sin protección, e eso ten un risco, pero ten señalidades que da outra forma, se vas enmarcando o produto moi limitado porque tes medo, pois tampouco podes descubrir cousas. E entre elas estaba ese personaxe do Tirabeque, que me propuxo: ten un personaxe para ti, ten que facer un monólogo, e mandoume un texto que eu dixen: supoño que o que queres dicir é isto, así que vou no reescribir e vou no adaptar a min. E saliu o resultado que saliu, sí, efectivamente, porque comprenderás que coller un personaxe que fala cos tirabeques ou que os tirabeques lle falan, pois é un pouco... E el tamén estaba cunha velocidade de produción que non tiña moito tempo para dedicarme a min, nin antes, nin previo, nin durante a rodaxe, así que foi un pouco disparar. E algún personaxe que che gustaría interpretar, ou outro personaxe que che gustaría volver a reinterpretar, ou mellor en un sequel? Pois non sei, pero personaxes cos que teño disfrutado, hai un dos que case nunca se fala, porque case sempre se fala de Pazos en Airbag, é unha película que é moi referente e divertida para min, e agradecido e estou, pero non é a que máis teño eu en referente persoal de creación, porque eu creo que un dos personaxes que máis preparei e que o resultado foi exactamente o buscado, o pretendido, foi Zaratustra, creo que se chamaba, en El robo máis grande jamás contado, de Daniel Monzón. Esa foi un personaxe que tive necesidade de crear, e o resultado, digamos, que me deixou satisfeito. Despois hai outro personaxe que chamaba, unha película que se chamaba Elena, de Gonzalo, non me lembro como se chamaba, un asturiano, que facía un personaje que chamaba El Gorrión. Ese tamén ten un resultado do que estou satisfeito, porque tamén foi preparado, creado o personaxe, e o resultado se aproxima moito ao que eu pretendía. Pois moitísimas gracias, Manuel, de verdade, por estar connosco, por dedicarnos o teu tempo. Gracias a vos por dedicar 10 minutos de tempo ao cine. E nada, cando non queres, xa sabes que Cinefilia é tamén outra casa que tes aquí. Moi amables. Graciñas. Gracias a todos. E agora imos a repasar as últimas novas que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. Fáseche moi ben. Pena que non tiveras ti un. Gagnadora dunha histórica concha de ouro no último Festival de San Sebastián, Ocorno chega finalmente a salas. Ocorno é unha película ambientada no tardo franchismo, però che dialoga coa actualidade. Camborda non rinuncia a componente de misterio xa expresada no seu filme anterior a Rima,
Pero esta nova longa-metraxe conecta máis con outros dos seus traballos, como Rapa das Bestas ou Proba de Agilidade, onde a directora reflexionaba sobre a relación do ser humano co mundo animal. Necesito que me axudes. O control do corpo da muller, as fronteiras políticas, incluso a inmigración, son temas que o filme enfronta de forma contundente, sen renunciar á sensibilidade e á sutileza. Janet Novas, no papel da protagonista, é unha auténtica revelación. Un guión sólido e unha fotografía impecable fanno o resto. O Corno é un himno á sororidade. É unha película imprescindible para ver nestos días, en pantalla grande. Tu aqui podes ter o nome que quiseres. Aquilo já não existe. O que existe agora é isto. Yo no quiero vivir 250 años más. ¿Por qué no? Porque me trataron de ladrón. A un soldado se le puede decir que es un asesino, pero no que es un ladrón. ¿Pero robaste o no? Capitalismo, explotación, impunidade son sinónimos de vampirismo nesa última película de Pablo Larraín. Despois duns biopics algo encorcetados, o director chileno volve a súa mirada máis transgresora e vinculada coa historia do seu país. Con O Conde, estreado en Netflix hai unas semanas e gañador do mellor guión no último Festival de Venecia, Pablo Larraín chega moito máis alá. Fai unha película de terror cargada de humor negro, unha distopía que retrata ao ditador de Chile Augusto Pinochet como un vampiro. Para moitos espectadores, O Conde poderá parecer un experimento bifarro ou incluso unha ofensa. Para outros, unha película de autor que adopta a linguaxe propia do sétimo arte para concienciar, dar a súa contribución nun debate controvertido. O filme estreouse hai poucos días da conmemoración dos 50 anos do golpe de Estado en Chile. Está disponible na plataforma digital de Netflix. Un valor el acto de la tortura. ¿Alguien se metió en su maleta? Trajo estacas y martillos de plata. ¿Y si los matamos nosotros? Vos vais a matar a 4 vampiros. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!